falamos de violencia contra as mulleres, soemos centrar as nosas denuncias nos agresores, pero poucas veces asociamos esta violencia cos gobernos. Mas tanto o goberno galego na Xunta como o goberno do Estado español a través dos seus axentes agreden tamén, sexa de forma directa ou indirecta. A violencia institucional foi sempre a menos visible das violencias machistas, a que máis se silencia, a máis impune de todas. E se hoxe escollemos este lugar para manifestarnos, é para denunciar precisamente esa violencia institucional que estamos a sufrir as mulleres. Pese a que a pandemia puxo de manifesto que as tarefas de cuidado son traballos esenciais para a sociedade, non foron nin están a ser o xeto dunha protección especial durante a crise sanitaria. Non se puxeron en marcha políticas públicas para reforzar e revalorizar as profesións relacionadas cos cuidados. Non se legislou para garantir os dereitos das cuidadas das persoas. Pola contra, as mulleres fomos sobreexpostas ao risco e sobreexplotadas, porque foi o capital que xestionou a crise sanitaria e que ditou a resposta a esta. Desde a CIGA exiximos que é preciso que se llevean as tarefas de cuidados o valor real que teñen como traballos esenciais para a sociedade. Porque como lema, como verso o lema da nosa campaña, da nosa central sindical, descuidar a quen coida é violencia machista. A pandemia derivada do COVID-19 puxo de manifesto a importancia do traballo doméstico e de cuidados, mas o papel predominante das mulleres como cuidadoras dentro do entorno familiar e traballadoras de atención sanitaria de primeira liña expuxo as mulleres de maneira desproporcionada ao coronavirus. Dende a CIGA levamos décadas exixindo o recoñecemento e a revalorización do sistema de cuidados, instando a melloras das condicións laborais do persoal deste sector, demandando a creación dun sistema público galego de servicios de atención ás persoas, porque os recursos e os servicios sociais teñen que deixar de ser unha actividade residual, socialmente pouco valorizada e con condicións de traballo precarias, para pasar a ser considerado un servicio esencial para a cidadanía a prestar pola Administración Pública Galega, en condicións de calidade asistencial para persoas usuarias e con condicións de traballo dignas e estables para as persoas traballadoras.